El Sillón del Barbero es uno de los espacios más privilegiados de una ciudad y desde los de Shave the Sailor os descubriremos semanalmente historias que merecen ser contadas, rutas por las que perdernos y proyectos que os sorprenderán, porque Vigo tiene tesoros escondidos y aquí te los traeremos todos. Soy Erika Vera y te doy la bienvenida a Lo que Vigo esconde. El 28 de marzo de 1809, el ejército francés fue expulsado de la villa de Vigo, haciendo de esta la primera localidad en conseguirlo. Y el año pasado, nuestro historiador de cabecera nos regaló un episodio donde nos contaba la apasionante historia acerca de este evento que transformaría nuestra ciudad. Así que este año no quería perder la oportunidad de seguir ahondando en esta fecha tan señalada. Así que os traigo 2 episodios especiales. Hoy porque se inician las fiestas y el 28 porque es el propio día. Y es que para que podamos disfrutar de estas fiestas hay muchas personas que lo hacen posible y a las que quiero dar voz. Comenzamos con el propio vecindario en el que se celebra todo. Lo que antes era la Villa de Vigo, hoy lo conocemos como el Casco Bello, una zona que ha tenido sus horas bajas, pero que gracias al esfuerzo de muchos está viviendo un crecimiento increíble. Es por eso que tengo a 3 invitados muy especiales, ya que me acompañan Xosé Pais, José María Veiga, expresidentes de la Asociación Veciñal e Cultural do Casco Bello, y a Fiza Xeitos, actual secretario de la asociación y coordinador de la Reconquista. Bienvenidos. Gracias. Buen día. Buen día. Hola, ¿cómo estamos? Muy bien, muchísimas gracias. Voy a intentar seguiros en gallego, pero no es mi primera lengua y se me da regu. Entonces lo que tengo preparado es en castellano y ahora que os he escuchado hablando en gallego digo, claro, es que me lo tendría que haber preparado en gallego. Pero bueno, gracias sobre todo porque me parece muy importante entender la importancia del esfuerzo de todo un barrio para acoger una festividad como esta, darle vida y que todos los vigueses podamos sentir orgullo de un momento histórico que define el ADN de nuestra ciudad. Así que yo debería empezar por esto de cómo surge esta celebración y cómo ha ido evolucionando con los años, sobre todo qué hay detrás de ese programa de fiestas que disfrutamos. Y entiendo que además tenéis como diferentes puntos, ¿no?, de vista de diferentes momentos y seguro que me ayudáis a entenderlo. Ben, pois digamos que tanto Fiz como eu estamos desde o inicio. Fiz ainda era un poquinho máis cativo que eu, pero non moito. Digamos que isto nace, pois, o que ti decías antes, dun barrio onde o deterioro era importante e incluso o resto da cidade pois lle costaba moito visitar o Casco Bello como tal, solamente era para tema de copeo, incluso prostitución, drogas, que sí, digamos que os anos 80 foron uns anos foron duros. moi duros. E incluso foi motivo da expulsión da maioría dos veciños autóctonos, digamos, do barrio, non? O sea, foi unha deixadez total da administración local que foi, digamos, o responsable maior do que pasou nese barrio, non? E digamos que a raíz deste deterioro, pois, os da Asociación de Veciños empezamos a cavilar como podíamos facer tamén un momento onde o barrio empezaba, digamos, un pouquinho a mellorar. E empezamos a cavilar un pouco como que actividade podríamos para intentar que a xente viñera ao barrio e non sentira medo, nin malestar, nin nada. E digamos que naceu un pouco na historia da Reconquista. E empezamos a traballalo e digamos que isto empeza realmente no 1994. 94 foi a primeira. Empezamos, digamos, con unha cousiña moi pequena, con unha pequena axuda tamén do Concello naquele entonces. O concelleiro de Urbanismo e Patrimonio Histórico era Suso Costas. Sí. E a primeira iniciativa que fixemos foi, quedamos creo que eran as 12 da noite, o día anterior da festa, fixemos unhas plantillas de madeira cun bote de pintura que nos había pagado o concello, sí, o concelleiro daquela, e pintamos o que era o entorno das murallas todas. Digamos que esa foi a primeira actividade, sí, que empezou a Reconquista. Facendo todo o percorrido, para cando pola mañán a xente viñera empezar a preguntar que pasaba. Que era esa pintada blanca, non? Vermella era. Era vermella, fora vermella. Fora vermella. Sí. Sí. Eran como as siluetas dos zapatos, non? Como se foran pasos, non? Sí. Entón íbamos, claro, esquerdo, dereito, e éramos, non sei, un grupo de 12 persoas, 15. Bueno, estaba o concelleiro, estaba un técnico. Sí, a ver, éramos, bueno, había un técnico que nos iba dicindo, por aquí, claro. E non sabíamos exactamente por onde era, non? Entón, pues máis ou menos
adaptándonos ao que eran as rúas daquela, ¿no? Porque, por exemplo, en Teófilo ainda había tráfico rodado e había beirarrúas e tal, entón houve que ir buscando o xeito de por onde adaptarnos, ¿no? Sí. Si ese foi, digamos, o primeiro ano, o primeiro non houbera un percorrido de música, non. Non. Xa no segundo xa nos modernizamos un pouco e xa o percorrido fixemos pegando unhas que nos había dado o Concello tamén o Departamento de Tráfico, estas pegatas que son que marcan como as rayas das estradas, non? O sea, as amarelas cando hai obra, pois empezamos a cortar cachiños e xa iso xa duraba un pouco máis. Entón, fomos pegando eses chismes marcando que era o entorno da muralla. O sea que o primeiro paso en realidade foi recordarlle á cidade que había unha muralla por onde estaba o Casco Vello era un intramuros, digamos. Claro. Por iso dicimos Casco Vello de Vigo de máis engadido. Sí, é que de feito estou a escoitar é como que vos mesmos tivechedes que reconquistar primeiro o que é o claro que concepto nadie falaba da reconquista. Nada. Se oía cando había colocaban un ramo de flores aí na independencia, pero creo que moito despois. O sea, non había prácticamente nada. E, digamos, o segundo ano fixemos esa pegada de entorno e xa o día seguinte xa nos juntamos un grupiño con música tradicional e fixemos cos propios veciños un percorrido todo alrededor do que eran as murallas. Vale. E foi o que fixemos. Esa foi. Bueno, xa no segundo ano xa fixemos o que marcando as 7 portas. As 7 portas. Vale. Con unha lona. O sea, as portas as fixemos de lona que atravesaban as rúas onde creíamos que estamos as portas da muralla, non? Ese foi o segundo ano e se limitou a iso. Terceiro ano non fixemos nada. No, foi cando nos pusemos un pouco a cavilar de que o que podíamos facer, de que a ver, que isto había chicha, entón, a ver, que podemos facer, que tal. E aí pois foi un pouco empezamos a facer un guión. Sí, moi os datos históricos, porque a historia va según quen xa conte, non? Claro, pero bueno, hubo unha rapaza que tiña experiencia en teatro. Sí. Melé, se chamaba, e empezamos a traballar un guión, un pouco a idea de un, o que sabía un, o que sabía outro, fixemos un pequeno guión e fixemos o que foi a primeira representación. Isto foi no terceiro ano? No 97. 97. 1997, digamos que foi a primeira representación que os podedes ver un vídeo que está en YouTube. Pois o buscaré, sí. Non ten moi boa calidad. Bueno, a da época. Pero está moi ben, que colguei eu, o sea, que está... E aí empezou a representación que foi solamente no que era na Praza da Princesa e un pouco na Constitución, pero... Sí, baixamos a Gamboa, pero claro, non había nin barco, nin había... Non, claro, é que tamén hai que recordar que estades a falar dunhas datas onde o Casco Vello non estaba como está agora tampouco. Non, para nada. Claro. Esa era a intención, de que a xente empezara a visitar o barrio, que a administración entendera que isto había que recuperarlo sí ou sí, non? É que creo que era das cousas que máis tristura dábame era, se ti vas a visitar calquer cidade do mundo que teña un casco histórico, que ademais hai casco histórico, o teñen ben bonito, é o primeiro sitio a onde vas. E aquí era o último sitio onde quererías levar unha visita, non? O sea, alguén viña a Vigo dicías, bueno, non, pero al casco viejo no que... Como se querías comprar droga ou algo así, sí. Ou facer outras cousas. Tamén. Unha borracheira aí Teófilo tamén. Pois sí. Pois digamos que esa primeira representación fixemos unhos postos, non? Aquí como malamente podíamos. Os propios veciños, pois uns traían ovos e se poñían a vender os vestidos de época. Que guai. Outros traían madeira, vendían como leña. Sí, aí xa todo foi un atrezo feito todo por nós. E aí hubo xa unha primeira subvención por parte do Concello de daquela 500.000 pesetas. Bueno. E foi digamos, o inicio. De pegatinas a 500.000 pesetas... Pois sí, xa fixéramos unha porta de Polispán, que dá pena mirala, pero se fixo unha porta de Polispán a Gamboa. Pero naqueles tempos estaba moi ben. Hai que falar. E aí, digamos, que foi o repunte, o sea, donde a xente empezou a apoiar, a xente empezou a vir ao Casco Vello, empezou a visitarnos, e hasta o día de hoxe, que, bueno, Picín de siga aí, eu xa estou retirado de todo. Bueno, e a partir desas cousas, eu me incorporei sobre os 25 anos despois de que eles empezaron a facer o traballo, e se empezou a mirar unha festa que aquilo empezou a gustar. Eu dixen, eu teño que entrar aí porque isto é o meu. Peguei estes dous homes e aquí estamos...
e chegamos de momento a onde estamos aquí traballando entre todos e É que agora é unha festa grande aí, de Vigo, me refiro. interesante. Os escoito e digo, ostras, dunhas pegatinas, dunhas pisadas ou de algo moi sinxelo, a que hoxe é unha das festas máis importantes. Pero hai moita xente, que o que digo, hai moita xente que non ve o traballo que hai detrás desa festa. Exacto. Que pensa que isto todo faise con cartos. Sí. Que non organizou nunca, Claro. non? Claro. Ninguna actividade, ninguna tal, non se pode nin imaginar No. Claro. o gran traballo que hai Que son detrás, esforzo non? de todos, De que todos. estamos aí traballando. Imagínate que nos primeiros anos os postos todos os facíamos nós, colocábamos nós, os retirábamos nós. Hubo un ano que non sei se pasara co Concello, non tiñamos postos. E tuvemos que parar o Concello de Bayona, ir a buscalos da Arribada, cargalos nun camión, traelos, volverlos a levar cando se remataba a festa. E eso, xa digo, traballando fines de semana, acabábamos o domingo, non sei, ás tantas da mañán, algúns tiñamos que ir a traballar ás 7 da mañán. O sea, É que por eso parece un esforzo que o Concello realmente non nos sentimos Que é un compensados esforzo nin que- queridos, non? O sea, porque poñen os cartos, pero realmente non che dan o aprecio Sí. que ten a festa, non? Sí. Claro. É que por eso parecía importante traervos cando Juan foi o que me dixo cos expresidentes e presidentes, digo, claro que sí, é que é moi importante entender, o ano pasado falamos da historia, que é moi importante sabela, pero para min que disfruto da festa, como que vou á festa, aí hai un tinglado del copón, parecíame moi importante que entendésemos que detrás de eso hai persoas, moitas, a maioría son voluntarias. No, a maioría no, todo. Pero no, referíame a que o que vende, evidentemente está aí vendendo algo, ¿no? Pero todo o que hai detrás de un posteciño que está vendendo algo, hai unhas actuacións, hai un programa cultural, hai un montón de cousas, e detrás estades vos. Bueno, montando esa festa, preparando todo para que todo saia ben, Sí. actuando, porque somos os que Claro. facemos a representación teatral. Un fai de Carol, outro fai de María non sei que, outro fai de que está na taberna. Temos que estar ali e rematar, seguir traballando para que a festa vaya funcionando. Entonces, e que iso é o traballo que non se ve, que é o traballo máis importante de que todo saia ben. E que supuso para o barrio esta festa? Home, Pois, está claro que foi un repunte importantísimo. Tamén digamos que tamén coincidiu coa recuperación do barrio, cando o tema empezou o proxecto Urban con cartos da Unión Europea, se empezaron a reconstruir cousas, xa despois vivo o consorcio de Cascobello, que está xunta Concello e No, Xunta de Concello só. Zona Franca, me parece tamén. Estaban de comenzo, pero a Xunta lle comprara. Bueno, pues gracias ás inversións que hubo a través de Europa, digamos que empezou a recuperar. Pero bueno, E tamén moito que agradecer naquel momento o teniente alcalde Santiago Domínguez, que apostou polo barrio. De feito, no 200 aniversario da festa, o sea, da festa non, da Reconquista, non? Efeméride. Había sido a festa máis multitudinaria, máis importante, con máis inversión. E digo, coa ocasión deste teniente alcalde, digamos que se implicou no barrio e empezou a recuperalo en serio. Entón empezouse a mirar Cascobello recuperado, rúas, alcantarillado, vivendas, e digamos que iso foi un impulso para, a través da Reconquista, a xente for acercarse, e digamos que hoxe un día é un sitio, un barrio de encontro, un barrio cultural, e un barrio onde se pasea, pois mellor que pola Rúa do Príncipe de noite, non? Totalmente. eu penso que a Reconquista foi a que a moita xente de Vigo lle enseñou que había un Cascobello en Vigo. Porque non se atrevía a baixar, non se atrevía a entrar. Entonces, eu creo que moita xente foi a primeira vez que entrou no Cascobello, foi na Reconquista. E ora, pois creo que non sale do Cascobello porque se encontra a gusto e que está ben, pero penso que foi gracias á Reconquista. Que despois a política axudou moito a reconstruílo, a poñelo como está en condicións, sí, pero a Reconquista que eu penso que foi a que deu ese impulso ao Cascobello para que este hoxe o coñezca todo Vigo. Totalmente. Grazas á festa, o que falábamos, non? Houve xente que se meteu dentro do barrio, non? E perdeu aquel medo que tiñan de que era todo malo, non? Que foi en gran medida o objetivo, non? Que en aqueles primeiros 90 Bueno, se buscaba. as mentes pensantes daquela, non? Con unha boa pandilla de mozos, porque tiñamos 15, 16 anos a maioría, nos metimos a facer esta tolemia, porque, vamos, o primeiro ano non sei se seríamos 50 ou 60 persoas en total, contando o exército francés, contando todo.
dende as máis maiores con rosquillas de anís feitas na casa a, bueno, a polas noites ir a conseguir eses materiais porque non había cartos para facer. Entón, bueno, pues non vamos a decir de onde saímos ou máis ben non vamos a decir de onde roubamos pero hubo que facer acopios de material para sacar esta tolemia adiante, non? Hoxe en día o maior esforzo é co todo o tema de seguridade. Bueno, a raíz das desgracias que aconteceron nos últimos anos, non? O Marisquiño, ou aquel outro que houbera en Madrid, agora a ver que pasa despois do falecemento en Matamá, pois todo o tema de seguridade, que eso sí que non se ve de ninguna das maneiras, dá moita lata porque hai que telo todo a punto, lógicamente. Entón, dende dispoñer 3 ambulancias a contar cos servicios de Cruz Vermella, de Bodea, de Protección Civil, de todo voluntariado. Estamos falando dunha festa que comezou con 50 persoas, pero que agora poden xuntarse o día de festas ali, canta xente. Os que saben deso dicen que pasaron máis de 300.000 o ano pasado. Claro. Entón, 300.000 persoas, sí, nos días das festas. Pero son 300.000 persoas, claro, aí pasamos de somos invisibles a que os exixan un plan de seguridade, de rescate, de emerxencia, que si pasa algunha cousa por onde escapar, e complícase moito. Isto é máis traballo para vos tamén. Claro, que todo leva traballo, todo que sea mellorar a festa, todo tamén hai que mellorar en traballo e máis traballo. Entonces, e seguide sendo os mesmos voluntarios. Bueno, sí, por menos. Ás veces igual menos. Por veces hai algún menos, por veces hai algún máis, pero bueno, estamos aí. Tamén digamos que a base de que hai máis implicación económica, non é suficiente, pois digamos que se profesionalizou un pouco. Agora hai xente que nestes meses está contratada, un equipo de traballo que non son moito, non sei agora cantos agora, e digamos que hai algo de profesionalidade, entre comillas, porque son xente do barrio que tampouco son grandes profesionales. Bueno, pero ao final digamos, alivia moito o traballo do resto, non? Claro. E iso é importante. Por exemplo, non, o ano pasado se montaron 30 baños bueno, destes químicos, como se chaman, e demais. Pois máis ou menos cada hora pasa unha persoa a limpalos, non? Pois senón ter eses baños con tanto uso sería bastante desagradable. Entón, se non os limpiase como non telos. O peor que telos. Aí hai un equipo de traballo contratado de limpeza, non? Claro. Para que o decorado, non sei que, pois hai equipo de traballo contratado para cargalo, descargalo e demais. Claro. Ao final, a base de arrimar moito ombro, faise o chollo, non? Pero que son días que parece que as 24 horas son 36 ou 48 porque o que tal facemos non é normal. Non. Por eso insisto, ¿no? Que nos os que usamos a festa, os usuarios, ¿no? da festa, creo que é moi necesario que tomemos conciencia desto, ¿no? Que é unha festa dun barrio promovida e traballada pola xente do barrio, que sí, que agora tedes unha axuda económica, pero é insuficiente. Colaboración tal, pero o esforzo sigue sendo vos. Se tuviéramos a poñer precio a xente que colabora non chegaría nin a mitad dese presuposto. No, claro. Entón, que consumamos esta festa con responsabilidade e con moito respeto, eu creo tamén. Respeto porque non poderíamos disfrutalas en eses 50 tolos que xuntáronse un día decidiron sinalar a muralla de onde estaban. Por aquí había unha muralla, había unhas portas. E que parece moi bonito. Isto era Vigo. Exacto, o sea, me parece preciosa a historia. A historia vosa é aún máis bonita porque conéctanos directamente con os que somos agora e a cidade que temos directamente. Tamén é a única festa deste tipo histórica que é feita, desarrollada por os veciños única e exclusivamente, porque temos a arribada, a historia, todo iso da administración local. Todo iso iso non é festa por os veciños, iso a única festa que se fai por os veciños é esta. Isto non o sabía, fíjate. É única. Hai máis no Estado, pero non deste... Moi a pesar da administración que lle gustaría facelo o gusto deles. Claro, pero de momento tedes vos o control, digamos, e vosa defender. Que pedirías a xente que non é do barrio, que o mellor podemos axudar ou podemos colaborar? Eu que pido sempre que desde que entrei en esta festa,
canta máis xente veña vestida da época, máis bonita, máis grande é a festa. Solamente pido iso, nada máis. Que tampouco é moito pedir, nin moito nada. E a xente que o fai di que de verdade vive esa festa de outra maneira. É que eu son das que se viste leva a bandeireta, pero é que non podo imaginarme irme a esa festa sen o meu vestido, que o entrecomillo a tope, que ao final está feito por min. Ao final ti estás na festa, estás traballando, estás actuando, estás miras, estás encima do escenario, que estás facendo unha representación ali, e miras toda aquela xente, e miras toda aquela xente vestida da época tal, e dices ti, estamos facendo algo ben. Sí. Estamos traendo xente. Entón, quizáis o medo é que se banalice a festa, non? É dicir, que a xente vai aí a beber e a tomarse o choripán, pero non este... Bueno, pero si vai a tomar choripán e todo, tamén é festa, pero que vayan... Vestidos como hai que ir. como de etiqueta, isto que hemos fiesta aquí blanca e cenca, ¿no? Engalanaos como que viñan antes, uns de máis ricos, outros de máis pobres, e outros como, pero vestidos como se foi naquela época. Onde podemos conseguir, porque eu sei que tedes eso tamén traballado, a información para como vestirnos? Posiblemente é o máis complicado, non? Pero querendo un pouquiño vestirse de paisano, de paisana, seguro que na casa moita xente aínda ten a roupa bella dos abuelos, por exemplo, non? As toquillas de lana, boinas, gorras, etcétera, etcétera. Entón, claro, compralo todo un ano, un traxe de verdade, estás falando de centos. Pero tampouco hai que matarse moito. Eu creo que a xente ten que pensar en pasarlo ben, e que un pouco que hoxe en día a roupa vintage, casi, incluso pasa bastante ben. O sea, a xente quere esforzar demasiado, pero queres pasarlo e meterte dentro que é a festa, con 4 trapeños, é o home moito máis fácil, un pantalón de pan, un pantalón escuro, unha boina, un chaleco, xa listo, perfecto. O sea, é unha mensaxe que me gustaría mandarlle a xente, que a xente cando veña a festa da Reconquista, en principio que pense, que sepa que esta festa é organizada por os veciños e as veciñas. Eu solamente lles pido comprensión e cariño. Claro. E non maltrato, porque eu xa non digo que nos aprecien, pero que non nos desprecien. Totalmente. Simplemente. Depois eu teña tamén outra cousa, pero mandarlle un recado. Que os franceses, o exército francés, que de broma, son vigueses, e son do barrio, e son personas que están facendo unha caracterización, que non hai que baterlle, que non hai que pegarlle. Temos despois que non hai que pegarlle, que están Totalmente, temos reservado o día 28 para falar disto con un francés que mira aquí o podcast para falarnos disto. Creo que esa está... Porque... Vai estar aí ese recadiño tamén. Porque hai algúns xente que pensa que son franceses, ainda que fosen de verdad, hai que tratarlos ben. Claro, que a ver... Non hai que vir a festa hai que vir a facer festa, non a pegarlle a nadie, nin a baterlle. Unha cousa é xogar con eles, pero... Nós tamén xogamos, batemos con eles, eles nos pegan, eles nos tiran, pero xogamos. Ese é o xogo da festa. Que non é tratarlles mal. Exactamente. Porque algún pensa que sí, que bueno, serían malos os daquela época, desta non son malos. No, jolín, é difícil. Nada, un pouco o que decían, non, ambos os dous aquí, o tema de respetar, non? Respetar o entorno, respetar a festa, e mimar, para entendernos, o asunto, porque na man de todos está, e de todas, está que isto siga pa diante, e que non acabe sendo unha cousa sin máis, non? Pues, veña, hoxe vou, se non vou non pasa nada. No, a ver, conseguimos pôr en valor parte da nosa historia, conseguimos pôr en valor o noso barrio, non? E agora hai que seguir profundizando nelo para aprender máis sobre a nosa historia, precisamente, e que a xente sigue descubrindo, non? O zonas do barrio que siguen sendo totalmente descoñecidas. Personalmente creo que vai cambiar moito se algún día se acaba o barrio do Cura, o fluxo de xente que vai a ver en esas novas rúas que se abren vai a cambiar bastante, non? O barrio. A ver se é para mellor ou para peor, non? Porque depende do que falemos, igual é para peor. Totalmente. Imaginade, o sea, a ver como lo de mi gallego que se me dá fatal. ¿Os imaginabais cuando empezasteis que esto iba a ser como es hoy? Nunca. No. Vamos, sí, este é un soño. E pois a verdad que pasábamos moi ben facendo a festa, pero nunca te pensarías que chegaría esta afluencia de xente que creo que é demasiado incluso, o sea, moito. É iso, dicille a xente tamén que teña un pouco de comprensión e que faga un pouco, que hai xente que estaremos polo medio traballando, que lle dicimos cousas
pois que por lo menos que atendan o que se lle dicen e que nos fagan caso para poder que a festa vaya mellor. Se ide por ali non ir, ou ir pa aquí, ou por outro lado, que fagan ese caso a xente que lle está dando esas órdenes, porque senón moitas veces se meten nunha parte que non deben da festa, interrumpen a mellor parte da festa. Entonces, as indicacións que nos lle damos ou a xente da organización, pois que a respeten e que fagan o posible para que todo nos sea nos máis fácil, senón ainda máis traballo nos dan. Claro. Hai un programa, non? O sea, o interesante, o primeiro que deberíamos ler é o programa da festa. Hai uns títicos que se marcan por onde están as cousas, onde está cada cousa, onde está... Entonces, seguindo iso, o mismo día da representación, pois hai sempre unha zona vallada que esa é para os actores, que aí non se poden poñer, pero hai moitos que se te queren meter, porque queren estar diante, pero nos interrompen os que temos que actuar. Entonces, que as indicacións que se dan son por algo. Son por algo, non son porque non os queremos adiante. Sí, queremos adiante, pero xa os deixamos o máis adiante posible. Claro. Home, nunca tivemos que usalo, non? Pero en estas cousas de seguridade, en diferentes zonas do barrio hai megáfonos escondidos por si hai que evacuar, por si hai que tal, mentras non chegan pois as autoridades competentes, non sei que demais, esa primeira equipo de reacción somos nos mesmos, non? Claro. Entón, claro, nos temos que estudar para entendernos ese plan de autoprotección, para si hai que meter bombeiros ou ten que ir a policía ou ten que explicarlles por donde para actuar en menos tempo, non? Fai uns anos hubo un incendio 7 da tarde en plena Praza da Constitución e non pasou nada. Metemos un camión de bombeiros grande, coa escaleira grande, e non pasou nada. Porque está todo estudado, non é... Pois eu creo un posto ali en vez de aquí, senón, mira, porque senón non xera unha ambulancia, non? Porque senón, o sea, todo eso está máis que estudado, donde non pasan, xa non pasan hoxe, non? Claro. Por as limitacións do barrio, pero que en outros sitios que dicen, que raro que aquí non puseran nada, bueno, pois moitas cousas son esas explicacións. Sí, que son zonas de saída ou de evacuación. O Casco Vello ten unha particularidade, ten moitas rúas estreitas. Entonces, se tes que meter ali un posto ou tes que meter algo, ten que vir unha ambulancia, falamos dunha ambulancia que o máis pequeno non pasa. Entonces, hai que ter en conta. Por algo non está algo posto ali. O sea que ao final para min a mensaxe é que está todo estudado, chicos, que aquí está todo, vamos, milimetrado para que saia o mellor posible. E despois, a nivel colaboración, iso, o respeto... Si, non, pero refírome para vos como a organización para o resto do ano. Precisades máis implicación? Voluntariado, por suposto. Implicación da veciñanza tamén, non? Porque así como hai moitas veciñas e veciños que veñen a buscar a súa bandeira por seu balcón e demais, xa hai veciños agora pintando, por exemplo, non? Nestes centros están na fase de revisar as que se usaron ano pasado, bueno, pois esta quebrou, esta hai que recosela, etcétera, non? Repintando, etcétera. E iso é o que fai a festa, non? Ao final, xuntarnos, non? Pero digamos que hai unha falta criminal imprescindible que son infraestructuras. Non hai un local decente onde traballar. A asociación de veciños non ten un local. O que ten é que dá pena pequeno, non hai un almacén, o sea, o primeiro paso, un local en condicións para que podades traballar. A Asociación Veciñal Cultural Casco Vello é unha das máis antiguas de Vigo e a que menos infraestructuras ten. Necesita un almacén, para almacenar todo o material que hai, porque hai moito material. Esa porta de Gamboa, por exemplo? Bueno, eso está... Esa guarda o Concello. Guarda o Concello non é unha nave desta. Esa non colle no local. Porque no local que ten a asociación non cabe. Hai moito material que temos que terelo daquela maneira, pero... que se necesita un local para poder telo e para poder traballar e facer cousas. Porque o 90% das bandeiras que se colocan nos balcóns están pintadas a man, están pintadas ali. E veñen veciños, veñen outros. Paixo dibuxos, se pintan a man, entonces estás nunha asociación veciñal que ven un veciño, ven calquera preguntar e te sente ali pintando e tal. Hai que ter un sitio para poder traballar cómodo, en condicións. Entonces, esa é unha cousa que nos fai falta. E colaboración é iso para xente, para que se veña a botar a man unhas mulleres chicos e unhas bandeiras, outras se poñen un lazo, outras che veñen a botar a man a pintar. Entonces, esa colaboración tamén é moi importante, porque esas bandeiras que van polos balcóns están feitas a man. Porque aparte da Reconquista hai outras actividades da asociación. Perfecto. E cales son? Iso aí... Pois dende gaita, percusión, acordeón, pandeireta, guitarra,
baile tradicional, danzas do mundo, yoga, pilates, traballos manuais, estes días estamos con troido, corte de confección, pintura, debuxo, eu que sei, hai de todo. Hai de todo. Madre mía. E logo, pois, anímase cada vez tamén máis xente da veciñanza a pedir o local para celebrar o cumpleaños dos nenos. Vale. Bueno, pois... Porque onde está exactamente situada? O Cánovas do Castillo número 2. Vale. Ese o cuartel xeral. Vale. Entón, bueno, pues esa dinámica precisamente tamén é o que logo che dá ese voluntariado o día X, non? Para facer os marios, para facer a fogueira, etcétera, etcétera, etcétera. Isto é ignorancia miña absolutamente. Fai falta ser do casco vello para estar co casco vello? No, é aberto a todo o mundo. No. Curiosamente, a maioría da xente que iniciamos a Reconquista, a gran maioría non eran do barrio. Curioso. Sí. Bueno, en moitos casos gracias a familiares, non? Sí. Ou amigos de traballo, ademais que viñeron a axudarnos, non? A día de hoxe, non? Hai voluntariado que non ten nada que ver co barrio, máis que Eu non son do barrio. o cariño que nos poden ter, non? Algúna persona ou algunha tal, ou xente que viviu fai anos no barrio tivo que deixar de vivir nel, etcétera, etcétera, e eses días, pois, veñen a traballar duro, solo de carrasar as escaleiras. Porque aparte que eu digo, a presente os que estamos na festa traballando, movéndonos ao final do domingo, que cando remata a festa, Que cando empeza para nós? Claro. cando empeza para nós o traballo máis complicado, porque cando estás na festa, pois estás de festa, estás traballando e crees que só está ben, non te enteras do que fas. A adrenalina está a tope. Vas para aquí, vas para lá. Ai, o luns. Que hai que recoller todo. E agora, algúns que non traballamos estamos cansados, pero antes había que levantarse a 7 da mañá e marchar a traballar o luns, verdad, man? Claro. Había que levantarse a 7 da mañá. O domingo, cando apagaban a luz, había que empezar a recoller. E había que marchar a traballar a 7 da mañán. E había que estar ali. Entonces, iso... Por iso digo que esta festa é moi dura, moi bonita, pero a xente ten que saber o traballiño que hai detrás. Se cometemos algún erro, algún fallo, que o entendan, que o comprendan. Claro que sodes humanos. Porque... Sodes veciños e facedes todo con moitísimo cariño. Fíjate o cariño que nos dan a asociación, Sí. que despois de todo este traballo de tantos anos, non somos vigueses distinguidos, Eso hai que arranxalo. Pero somos vigueses que se distinguen, que Eso sí, Pois sí, no, indiscutiblemente. digamos que... Cantas persoas podedes estar traballando nisto? Ui, Ahora en día non sei. ahora... Pois non sei, a ver, porque claro, está Máis ou menos. o sérmolo Depende máis do día a tal día. a directiva da asociación con 2, 3, 4 persoas así máis implicadas para entendernos, non? Sí. Pero claro, hai xente que se leva un mes e pico, 2 meses ensayando, non? Sí, hai algún directivo, pero a maioría da xente non é directiva, lógicamente. Entón, claro, empezas a sumar na festa, os días da festa, máis de 200 personas estamos involucrados, non? Dunha maneira ou doutra, máis, menos. Claro, non só eso. O meu exercicio é pensar en se estas 200 persoas deciden mañán isto é moito chollo, non está pago, non está recoñecido, a xente nos trata mal, non é respectuosa coa festa, tal, que non o facemos. Acabouse, non hai festa. Lógicamente. Exactamente. Entón, por iso, para mí era importante darvos voz e facer esta reflexión, ¿no? Por iso. É importante, se queremos disfrutar de certas cousas, claro, está moi ben disfrutalas, pero tamén fai falta a xente que a organiza, que a traballa, que está todo o ano pois pensando, deseñando, pois agora estabais a falar dos ensaios, ¿no? Claro, unha representación histórica require de estudos, ¿no? De unha xente que este posiblemente axudando a decir, isto pasou así ou asá ou... Por iso tamén é moi complicado, porque nós temos tido charlas de historiadores, e un che conta unha cousa, e outro te conta un decía que Pablo Murillo era un héroe e outros que era un traidor, o sea, al final nos vamos a quedar no medio. Iso é como todos, un mira a historia como lle gusta e outro como a gusta a él. Pero me refiro pero que bueno, hai unha nós temos que parte tirar pola línea do medio. Sí, Nós eso tiramos seguro. pola línea do medio.
Pero ao que me refiro é, hai persoas que os axudan na parte da ambientación histórica. Sí, temos unha directora teatral que aquí nos dice esta escena hai que facela así, hai que representala así. Hai o vestuario, hai persoas que non son actores profesionais que o fan con todo o corazón, e tamén eso hai que telo en conta. A directora profesional, non? A directora é profesional. A única profesional é a directora. Os demais somos todos... Bueno, hai xente que está actuando hoxe en día que a raíz de facer a Reconquista se meteu en grupos de teatro. Ai, que guai. Eu son un. Eu empecé a facer a Reconquista, empezoume a gustar o teatro, e hoxe en día fago teatro. Aficionado, pero fago teatro. Xente que fai teatro de toda a vida que se sumou, non? Nos últimos anos. Pues a mí me gustaría colaborar e tal. Falcata, que estivemos aquí. Falcata, por exemplo, sempre colabora cas escenas, non? De armas, de sables, bueno, de cousas destas. A ver, hai moitísimos músicos tradicionais implicados, moitísimos e moitísimas. Para que te fagas a idea, nos este ano vai haber un momento que van a estar a 70 e tantas persoas da banda de gaitas tocando na rúa. Oh, wow. Os 50 e pico do Orfeón cantando na Porta do Sol. Wow. E os 3 grupos de pandeireta ao mesmo tempo actuando en 3 torreiros diferentes. Wow. Entón empeza a sumar xente, solo eso, a cantina da propia asociación, en todo momento, pues hai 10-12 persoas, tal, os que limpan os baños, os que atenden o local, os que atenden tal. O sea, é un exército bastante numeroso, ¿no? Que tamén hai que darles de comer, tamén hai que darles de beber, tamén, etcétera, ¿no? Hai que cuidarlos, claro. É que a xente tens que cuidarla, porque senón, que é o que digo, a xente que vende fora tamén, que nos cuide, porque senón nos cuida, nos podemos fartar e dicir, mira, ahora facedes vos a festa. Sí. Vedes aquí. Mira, nos iniciamos porque esta nós tamén queremos festa, de vez en cando. Nós cando queremos festa temos que ir a outros lados. Entonces temos que tamén aos outros lados cuidalos para que sigan facendo a festa para poder ir nós, porque nós na nosa non a disfrutamos prácticamente. Claro, traballades, obvio. A que festa os gusta ir? A todas. Sobre todo cando non temos que facer nada. A todas, solo cando vamos de festa, a todas. Hai moitas veces que non sabemos a onde escoller, cal tirar. No, e logo, eu, por exemplo, que percorro por traballo tamén, non? Algunhas festas, algunhas poucas, ademais, algunhas dúcias delas ao longo do ano. Moitas veces o que me gusta ir a unha pequena, a un magosto dunha parroquia, pero vamos do interior, que son os 50 veciños bailando unha muñeira, non? En Vigo, por exemplo, a Sementeira en Matamá, non? Que é unha festa tamén tradicional, non? De corte tradicional, na que, pois, coller un sacho ali e ponerse a sachar cas veciñas, pois é diferente, non? Logo, se fai falta tamén se les bota unha man ali ao que necesiten, non? Como esa, eu que sei, pues, os Mallos é unha festa moi plástica, moi bonita. Nos por riba facemos unha festa diferente, non? É única. Nos creamos unha obra de teatro no que representamos, non? Un pouco todo o que é a mitoloxía que hai ao redor da festa dos Mallos. Entón, que bonito. Pois é unha festa moi curiosa. Moi curiosa, moi bonita. Na fogueira, en canto se abre esa mangueira, disfrutamos como nenos a chorrearnos ali e demais, non? Entón, bueno, hai cousas que claro, que non todo é a Reconquista, non? Senón, bueno, morreríamos, vamos, no intento. Pode haber algún medo hacia o como está a evolucionar todo, tanto o barrio como a festa? Pode haber? Medo non, eu que teño de respeto, non? E moitas veces, non, cando estamos decidindo sobre algo, a xente dice, no, mira, hai que cavilalo moito, porque podes meter a pata e destruir a festa en un ano. Non? Entón, que nunca pasou nada serio, nunca pasou tal, pero, por exemplo, no 2023 houbo 70 e pico intervencións dos servicios médicos. Ojo, A maioría non foron nada, sabes, un corte pequeniño nun dedo, cosas así, moi de andar por casa. Pero claro, 70 e pico intervencións houbo, non? De persoas pues, con un mareo, algún coma etílico houbo, etcétera. Entón, as cousas están moi pensadas para que precisamente o respeto que requiere. É o momento que teña a festa que se nos poida facer un pouco máis grande do que é. Inmanexable, non? Entonces que sea que se nos convirta, bueno, tamén xa temos unhos horarios, cortamos a festa unhos horarios prudentes, porque non queremos que
se nos vai a de madre, non? Claro. Que de noite se faga aí un non queremos a festa de noite, porque Para min o meu día favorito é o domingo ao mediodía. porque está non queremos que a festa se faga É o mellor día para familias e para todo. para disfrutar da festa é o mellor día do domingo. Sí. O peor o sábado. Porque o sábado está moi... o sábado está moi... Sí. Non te Pero moves. bueno, como pechamos o mercado ás 11 da noite, e tal, non deixamos que a festa se vaya, porque se vai, Sí, aí podes ter unha noite catastrófica que che pode fundir a festa. claro. Porque tes un incidente aí a esas horas. Bueno, hai que recordar como Vinos morreu. Cando Vinos morreu foi porque comezou a ser tan grande aquilo e de repente eran pois peleas cousas que eran Precisamente o segredo, non? Da reconquista, de que se mantivera, de que a xente lle guste vir e demais, é polo ambiente que hai, non? Claro. Hai que agradecerlo tamén, non? En gran medida ás dúcias e dúcias de asociacións, non? Sobre todo de Vigo, non? Hai algunha de fora, pero de Vigo, que veñen a montar as súas cantinas, as súas tascas, e teñen os seus grupos tocando todo o día, non? Entón, eso é o que fai a festa. Sí. Para min é que me parece moi bonito o que, así como o entroido gústame moitísimo, porque a xente como que se mete no entroido e xoga entre eles, e ves a persoas descoñecidas charlando e xogando coa excusa do disfraz. Sinto que na Reconquista pasa un pouco o mesmo, non? É un día de música tradicional, de vestirse, de escoitar a uns a outros. É moi bonito o ambiente, non é un ambiente lúdico nocturno. O ambiente aquel das parroquias, que o veciño estaba co outro, co aquel de máis alá, viño da parroquia do lado, falaban, estaba... Ese día non había disputas, non había lerias de que o campo nin nada. Ese día iba todo o mundo a disfrutar da festa, e o que hai que facer, disfrutar da festa e pasarlo ben. Totalmente. E os novos veciños do barrio, que tal? Implícanse? Pois bastante ben, a verdade. A xente que viu, por exemplo, po Berbés fai uns anos con eses edificios rehabilitados, foi poñerlle un cartel ali no portal de quen quera que veña por unha bandeira, estaban o día seguinte. Que guai. E mira, esa viseio do lado, esa viseio de enfrente. Pues eso é o que fai barrio. Totalmente. E ese é ao final o simpático, non? E moitas veces descubres incluso que non sei quen vive ali porque puches ti que ni diches a bandeira. Pero mira onde vive esta persona. Claro. No, un pouco co que nos pasa o día das eleccións, que vas ali ao colegio electoral e dices, hostia, estes que non son, non? Claro, de repente pues descubres que non sei quen é o teu veciño, que eso sempre o dicimos, ¿no? Que somos a aldea das Teris no medio do Vigo imperial, ¿no? Sí. Resistimos aí un pouco como ese barrio, ¿no? Como esa comunidade, ¿no? Que ao final vivimos en comunidade, en outras partes da cidade está perdéndose totalmente ese contacto, esa familiaridade, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, para moitas persoas o Casco Vello sigue sendo vir a Vigo. Sí. Decía o Pais antes, non? O Casco Vello de Vigo e o demais é terra conquistada. Total. Conseguiuse, non, pouco a pouco ser un lugar de encontro, non? Eso está ben. Ahora o que hai é que cuidalo un pouquiño máis, que non vale todo. Vale. En este caso, as administracións tiñan que, para o noso gusto, polo menos, buscar un pouquiño máis esa convivencia entre hostelería e veciñanza, entre masificación por eventos coa veciñanza, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, porque ao final non é unha praza para o disfrute, é unha zoa de vivendas, o sea, que me refiro, non atrezo, non decorado, non? Aí vive xente, ten... Claro. Sí, realmente, pois o mantenimento do barrio podía mellorar bastante, non? Digo, non sempre digo, menos mal que está o Día do Cristo, con unha semana antes van arreglando todos os trozos, e o Día da Reconquista que temos dúas semanas aí o ano que vaña lavando a cara. Pero entre o Cristo e a Reconquista... O resto do ano, de verdad, que costa bastante. Hai un Cristo. Costa bastante que se manteña a Reconquista e un Cristo. Jolín. É que a estas alturas, fíjate como está a festa, que a estas alturas, a importancia que ten, que incluso non só en Vigo, senón incluso ahora mesmo presentan Fitur e todo este rollo, non? Pois se presume moito da festa. En cambio, que son os organizadores da festa, eu polo menos, cando eu estaba, me sentía bastante maltratado polo Concello, non? Digamos, cada ano tiñas que ir a mendigar. O sea, e non entendían, o sea, non entenden. Pois, de feito,
un concelleiro no momento do Partido Popular daquela que decía que a Reconquista iso de facer eso pola rúa, iso se facía un palco e punto. Bueno. E bueno, se queres facer un palco faz ti, que non faremos o noso. Pero se che digo, ano tras ano hai que seguir mendigando que a administración diga os cartos que ten que dar. Porque o marisquiño, eu non digo que non sea importante o marisquiño, pero que agora me parece que van a dar máis cartos para a festa da brincadeira que para a Reconquista de Vigo. Imagínate. O sea, que vamos, digo, por lo menos algo tendremos que ter mellor, digo eu, pero non. Sí. O sea, ano tras ano a Concello hai que mendigarlle. Ya. E non se reconoce realmente o traballo. O sea, che digo, eu non digo que haya que ser Vigués distinguido, pero que menos. Bueno, pois, por Si que hai non? alguén, porque eu sei que Vigués distinguido é o tendeiro da tienda de Cabral ou tendeiro non sei que, pero que eu de feito hai algúns anos xa co alcalde se había comprometido conmigo que o Cascovello sería Vigués distinguido, pero ni pa Dios. O sea, pero bueno, tampouco pasa nada e sigo dicindo, non nos desprecie. Nos queda pequeno eso. Claro, era o que iba a decir. A mí me ten preguntado así nos últimos anos alguén da prensa e tal, e dice, no, a nos dan a medalla da cidade, ou nada. O Vigués distinguido nos queda Nada. O colectivo, sí, o conjunto entendo. de veciñas e veciños. Pero é que como explicar o que me xurde? Aquí hai un grupo de persoas que de forma desinteresada xúntanse, reivindican e queren o ben por o seu barrio, fan algo que de repente chama a atención do resto da cidade. E de novo, o resto da cidade quere usar e disfrutar de isto, pero sen ter en conta o que hai detrás, porque claro, tamén é certo que se non o contamos as persoas poden pensar que é unha festa organizada polo Concello, sí. no, claro, é como, bueno, pues, sí, porque sen importancia. A parte publicidade que sale por todos os lados, o Concello é todo lado, non sale que este home cando estaba aquel home que estaba, salen presumindo da festa. Claro, é moi bonito presumir do traballo de outros. Sí, non? Entón, eu creo que ojalá eu tivese un altavoz máis grande para que escoitase máis xente, pero mira, a poquiños. Creo que é moi importante eso, que a xente o primeiro que ten que tomar conciencia é de que o que hai detrás é traballo de veciños. Aparte do que é a festa, date conta o ingreso económico que hai para a hostelería, para o comercio. Estábamos falando de 300.000 persoas nos días das festas do ano pasado. Se move moito aí, é moitísima xente. Aí se move moita xente. Podo dicir que algún bar, polo menos hai algúns anos, me tiñan contado que nun día a recaudación fora 6.000 euros. Claro. Un bar, un pequeno bar. Non sei agora como está a cousa, pero... Bueno, aunque non houbese ese Dios mío, es que lo vendo todo, é inevitable pensar que se veñen tantas persoas e tantas persoas veñen a tocar a pandeireta, a pasalo ben e a bolo choripán. Isto é que algo que gusta a cidade e que gustará que se preserve. E para que se preserve necesitan coidarvos a vos. É que se atopa ben na festa, porque se houve un ano unha festa, por moito que ir ao choripán, que ir a tocar a pandeireta, chego ali e aquilo non te chama, non estás... E dices, pois mira, este ano sí, para o ano non veño, pero se ti a festa tes cuidada e tes entón... Claro. Hai que cuidar todo iso para que a xente volva o ano que ven. Por eso. Entonces iso dá moito xo. O importante é que a xente que veña vexa que hai un bo ambiente. Sí. Claro. Eso é importantísimo. Eu creo que hasta ahora se está conseguindo. Eu teño estado en festas como na historia de Ribadavia, en Bayona, donde digamos como le chaman o botellón e todo isto, ao final estropeou a festa. Acampa por todo Ribadavia. No momento eu por aquí non o estou vendo. Bayona parece que quere volver pero non creo non acaba de tirar. Claro. No, aí hai unha certa colaboración, non? Non todos os anos, nin ca mesma intensidade, pero non é a primeira vez que a propia policía non deixa entrar no barrio con cas bolsas, non? Claro. Sí, importantísimo que a policía colabore. Claro. Entón, se cada un poñemos un pouquiño, un grao de area, xa está, non? Entón, como o público ocupa o espazo, tampouco te deixa facer outra actividade, non? Claro. Nas zonas que están hoxe en día máis libres, non? máis cómodas para estar, non? Pode ser Berbés ou agora pasou Alfonso, do ano pasado, claro, xa os propios locais, os propios postos non deixan, non? Ese espacio para ese espacio para que alguén poda vir ca bolsa ao súper, non? Sí. Entón... E aparte que, que queda un pouco feo, estás nunha festa, eu entendo que as persoas que están montando aí o seu chiringuito, tío, consume con eles, sabes? Porque ao final, para que ti podas estar paseando por chiringuitos, hai persoas traballando nos chiringuitos. Por chiringuitos, entón, que tiñas que vas ali
vas a salir pola música, polo ambiente, vas a levar o teu propio... Queda feo. Se no cine non podemos levar as nosas palomitas, na Reconquista hai que consumir ali. Sí, e se non podes gastarte moito dinero, pues bueno, chico, que non hai por que tomar en cada puesto un choripán ou un vino. Exacto, con que consumas pues un choripancito, un tal, vas mirando que hai moitos artesáns que venden moitas cousas, non solamente hai choripán e viño, hai moitos artesáns que fan demostracións do seu oficio, outros que fan outra cousa, o sea, os xoguetes de madeira. Hai moitas cousas, non tes por que solamente comer, beber. Totalmente. Pero bueno, que é inevitable, ¿no? Podes ir á representación a ver como os que estamos ali representamos aquilo, os franceses como andan a desfilar pola rúa, podes facer un montón de cousas. Sí, totalmente. E se nos acaba o tempo, aquí ao tonto falamos e pasa os minutos así. Que máis nos queda por contar? Que pode ser que se nos escape? Nada, non sei, dende logo, polo menos. Que non chova. Que veña bo tempo. Claro. Bueno, tampouco fai falta que veña moi bo tempo. No, pero que non chova. Que este como está ben maravilloso. Sí. O nós, polo menos, a xente que seguimos, non? Ou a xente que se incorpora nova ou demais, a intención é seguir profundizando, non? Na nosa historia e na nosa tradición. Entón, convidar a todo o mundo a que veña, a que o disfrute e a que tal, e a que o respete. Moi ben. Que se impliquen na festa. Que se impliquen. Sí. O que decía, que investiguen un pouquiño. Que veñan podendo ser... Date conta que se ti ves vestida de época máis ou menos, ti te podes meter o día de representación, o día da batalla final, digamos, te podes meter diante do escenario. De outra maneira non podes. Claro. Entonces vives mellor a festa desde dentro, seguro que vas a pasar mellor. Os que estamos encima do escenario, porque vamos a facer unha representación, igual que cando facemos teatro, se vas a un teatro e ves o patio butacas que está baleiro, che costa moito facer unha escena de teatro. Dices, estou aquí. Ahora, se ti llegas a festa Reconquista, poste ali encima daquele escenario, miras toda a Porta do Sol chea de xente, e se ainda miras con seu traxe e tal, bueno, salen os franceses, pero polo aire. Animais. Sí, porque iso dache moita forza. A verdade que cada ano vai aumentando, creo que a xente que... Dache moita forza, dache moito ánimo para facer unha representación, ver aquelas mulleres ali, porque as protagonistas son as mulleres, ver aquelas mulleres ali berrar e pelear e botarse aos franceses, iso dá... power a tope. Dá gana de decir, po ano máis. Sobre todo estaremos. Iso. Claro. E sobre todo o que decíamos, a asociación non é só para veciños do Casco Vello, necesitades moitas mans, así que convido a todo aquel que escoite este programa que colabore, que ao mellor solo pintando un par de bandeiriñas ou o que sexa, pero cada pouquiño de tempo que podamos, non sei, axudarvos a o que sexa. Todas as mans son benvidas. Claro, son poucas. Todas as mans son para o traballo que facedes, pareceme, todas as mans son poucas. É moitísimo traballo. Eu remato sempre estos programas cunha pregunta. Sodes tres, así que cada un que dé a súa resposta. Que vos gustaría atopar en Vigo? O ano que ven, por exemplo. A min aparcamento. Vale. o tiña clarísima aí, país. A min gustaríame ver o barrio como eu vivín de pequeno, cheo de nenos nenas. Pois non sei que esperas. Sí, bueno. Ti eres o único que... Eu terei probeta, porque probé, non salía nada aí. Sempre digo, non, un barrio sen nenos é un barrio morto. Sí. Entón, que eses espacios non que tanto nos levan falado para precisamente as peques que se teñan en condicións, e moitas veces tampouco están no mellor dos estados. O sea que nos gustaría retomar ese Casco Vello como espazo familiar. Lóxicamente. Están vindo familias? Sí, algún así. Que pasa que nestes interés o tema da vivenda é un problema xeral, non? En concreto no barrio, pero un problema xeral, non? Sí. Entón, bueno, aí o consorcio está facendo unha laboura importante. Faltan agora pisos de aluguer. Claro. Que os pisos turísticos nos están quitando todo o mercado. Todo o mercado. Sí, pero o problema é o aparcamento, porque moito piso se pode fazer aí ou recuperar moito piso, pero a xente non ven porque non ten onde meter un coche. Claro.
Inda que depois realmente, se traballas no que era centro da cidade, non o necesitas. No. Pero si necesitas guardalo. Sí. Todo iso é un dos grandes problemas que ten o barrio. Perfecto. Para que veña xente nova. Pois entón, aparcamiento, vivenda en aluguer e... As asociacións culturais que hai no Cascovello e alrededor do Cascovello e tal, que hai que axudalas un poquinho máis porque son as que fan mover a xente, fai mover dinamizan o barrio. Dinámica toda a tope, pero hai que axudar máis esas asociacións culturais que están aí, necesitan esa forza de administración porque se non morren. Claro, por parte das administracións falamos, non? Claro, que lle bote unha manciña para que poidan facer cosas como facemos nós, pero unhas en Castrelos, outra en Beado, Tamatamá, que fagan as súas cousiñas, pero claro, hai xente, pero necesitan depois medios, axuda, necesitan moitas cousas. Entonces, estaríamos os aquí facendo unha festa, mañán estaríamos como está en San Brais, en Bembrive, na sementeira como del. Entonces, esa xente tamén necesita. Nós tuvemos moita forza, fixemos moita forza, levantámola nos para arriba pulso, pero sen día sin esa non poderíamos, pero esa xente tamén necesita un pouquiño dese impulso para que isto totalmente funcione. Quédame que non os he preguntado, hai relevo xeracional na asociación? Estades a notar xente xoven ou fai falta que veñan? Non hai ser. A renovación xeracional moi pouca. Hai, pero non hai o suficiente. O sea que necesitamos atraer sangue nova. Pero xa no Cascovello, en todo. En todos. O movimento veciñal está prácticamente desaparecido. Porque eu estou nunha compañía de teatro, nunha asociación, os que están dicen que vamos cascaos, que non ven nadie, os novos. É moito traballo. A xente non lle dá importancia ao movimento veciñal e te podo asegurar que é un movimento moi necesario. É que como desapareza... É que hai tempo, digamos que era casi un motivo político onde te metías a militar, ¿no? De alguna maneira. Nos anos 80 foi un pilar básico en todos os barrios onde se reclamaba luz, o sea, limpezas... Era un movimento que aglutinaba moitísima xente, pero esa mesma xente é a que está hoxe en día. Claro. O sea, eu con 69 anos seguimos estando aí, e xente nova no Cascovello, eu creo que onde hai máis xente nova hai traballando, creo, porque o resto dos barrios está porque eu os admiro por moi de... Pode ser que este desaparecendo o espírito de veciñanza? Está desaparecendo o espírito solidario, e a xente cada un anda ao seu. A administración local fixo moito por dividir o movimento veciñal, potenciou os seus afins utilizando a política, cousa que nunca se debe facer no movimento veciñal, e iso fai que o movimento veciñal vaya decaindo, non haya xente que se anima a participar, e hoxe en día a verdade que o sistema de vida é completamente distinto, non? Digamos que hoxe xa os rapaces non salen á rúa, teñen as maquinitas e... Bueno, e tamén que isto... o falamos en algún episodio seguro, digo moitísimas veces, cando eu era nova, era a filla de Carmen que vivía no segundo piso. Cando ti eras nova, que foi ayer. Bueno, tengo 43 años, ya no tengo una edad. Ainda segues sendo nova. Sí, tamén, de espírito seguro, de espírito seguro. Pero refírome, nesa época éramos os rapaces da rúa, todos... No barrio sabían de Carmen, todos se coñecían e todos sabían que era o pai de quen, non se coñecen nin eles. Exacto. Ou non se coñecen nin os rapaces. No mesmo edificio se conoce a xente. Se tes ascensor menos. Entón, claro, é complicado que todo este asociacionismo veciñal creza se a veciñanza morre, non? Sí. Pois entonces eu que dicía, se facemos cousas no barrio, a xente do barrio ven esas cousas. Non sabes que pasa, que antes a xente veña a coñecerse, pero necesitas axuda para veña os barrios de alquiler, mantíanse no tempo. Aí hoxe en día a xente ven aquí, mañán está en outro. Non hai, digamos, permanencia nos alugueiros. Primeiro porque non lle renova, primeiro porque son carísimos, tampouco hai estabilidade nos postos de traballo, entonces os traballas aquí, mañán traballas alá, entonces a xente tamén se move. Pero o problema do Cascovello, a grandísima vivenda que pode haber en aluguer é piso turístico. E ese é o gran problema tamén. Entonces non hai aquí debería haber xente de paso. Ao final é un pouco... Temos que facer outra muralla para que non escape ninguén e queden todos aquí dentro.
Iba a decir coordinar, pero muralla pareceme ben. Facemos outra muralla. Un día vamos a poñernos a poñer pedras e facemos a muralla. Vamos hasta Lugo, collemos unhas pedras que teñen ali. Sí, xa está. Bueno, ahora como en todo moderno vamos aí a Porriño traemos e facemos a muralla outra vez. No, a de Lugo xa está feita, home. Claro, sacamos así, clac, a poñemos aquí. Pois sí. Pois un gusto coñecervos. Grazas por todo o traballo de tantos anos, porque eu como usuaria agradezo de corazón. He aprendido moitísimas cousas que non sabía. Eu pensaba que tiñades moito máis apoio do Concello do que tedes, entón aún os quero máis, porque entendo perfectamente o esforzo que pode supor unha festa deste calibre, desta envergadura, porque se o que nos escoita nunca estivo, pois non se fará unha idea, pero calquer persoa que haya estado na Reconquista sabe a extensión, os días, todo o que se fai, as horas de traballo que hai aí, que non podo nin contalas, non me podo imaginar todo o que hai detrás. Entón, agradezo moitísimo, bueno, a vos que estades aquí en presente, pero o meu agradecemento tamén a todas esas persoas que estabais contando antes, de 200 persoas que poden chegar a botar unha man para que isto sea posible e os vigueses disfrutemos da Reconquista e de todo o que facedes, porque non é só a Reconquista, isto quedoume clarísimo tamén. A actividades na Asociación do Casco Vello. Vamos a pedir que os encontren un bo local máis grande para que podades facer aún máis cousas e veña que os axude tamén. Exactamente. Pues gracias a ti por darnos voz. No, bueno, ojalá, lo que os decía, ojalá tener un altavoz máis grande. Se ti un día te metes con nós o día da festa Reconquista, vas a ver de verdade o que é a festa. Madre mía, eso me encantaría. Se te metes con nós, vas a saber o que é a Reconquista. Es que ten que ser espectacular, porque é diferente, entendo, vivilo dende dentro, despois de tanto traballo, non, de todo isto, sí. Ten que ser unha cosa como moi emocionante, non? Pero bueno, gracias de verdad, Fid. Gracias de verdad a todos por todo esto. Y yo me despido ya, que el tiempo ha pasado volando y más cosas que me encantaría seguir hablando con ellos, y que os invito a que los conozcáis, a que investiguéis. Hay muchísima información en las redes sobre la Reconquista, sobre la fiesta, sobre lo que hacen. Y yo me quedo con respeto por la fiesta, respeto por la gente que la trabaja, y que es cosa de todos, que el año que viene pueda volver a haber una Reconquista y que al siguiente y que al siguiente. Así que a ponernos las pilas, chicos. Yo ahí lo dejo. Me despido estamos a 22 de marzo. El 28 tenemos otro episodio especial de la Reconquista, esta vez con un francés. Ahí lo dejo. Pues eso. Nos escuchamos en el siguiente episodio. Muchas gracias. Hasta la próxima. Chao, chao. Gracias.